La conferencia del presidente de la Diputación de Ourense, Manuel Baltar, tuvo lugar en el Parador de los Reyes Católicos y contó con la presencia de más de 200 asistentes de los ámbitos institucional, político, empresarial, cultural y social. Manuel Baltar reivindicó la inclusión de la Federación Española de Municipios y Provincias en el Consejo de Política Fiscal y Financiera. É o momento de abordar a reforma do sistema de financiamento de comunidades autónomas e entes locais. Un abordaxe que debe practicarse de xeito simultáneo, subsistema autonómico e subsistema local. Ao mesmo tempo, para que non haxa preponderancia de un sobre o outro e para deseñalo tendo en conta unha perspectiva de conxunto ideal para a acción política duradeira. Pensemos sempre no medio e longo prazo e fuxamos, pois, do curtopracismo. Un momento histórico no que chegou tamén a obriga de contar co municipalismo español no Consello de Política Fiscal e Financeira. Será ese o momento de completar a frase citada e falar de unha administración, unha competencia, un financiamento. El presidente de la Diputación expresó su convicción de que hay que abordar la reforma del sistema de financiación de las comunidades autónomas y entes locales. Afirma que debe practicarse de manera simultánea, subsistema autonómico y subsistema local. Asimismo, destacó la transparencia como línea estratégica institucional y desglosó algunos apartados del Plan Ourense 2015-2019. También recalcó el principal problema al que se enfrenta Galicia y particularmente Ourense. Momento, pois, con retos, con visión a medio y longo plazo, con oportunidades, pero tamén con cuestións que debemos afrontar como que considero é o maior problema aquí, que non é outro que a crise demográfica. Creva aparellada unha consecuencia política clara, a perda de peso específico dun territorio. Segundo datos do Instituto Galego de Estatística, dentro de 35 anos, a poboación galega estará en niveis de 1900, perdéndose case o 40% da poboación actual. Unha grave ameaza que exixe un gran pacto político con medidas urxentes a todos os niveis territoriais. Tras la conferencia, el presidente del Partido Popular de Ourense valoró el resultado de las elecciones catalanas. Os votos de convergencia, os que obtivo Artur Mas 2012, sumados os de Esquerra, son máis menos, incluso menos ahora, que os da coalición que presentaron cara a estas eleccións, dotando a estos comicios dun componente soberanista máis acusado que as outras, non? Entón creo que momentos de interpretacións hai moitos, pero o gran fracasado destas eleccións foi Artur Mas, sin dúda, non?